Boas Estresadas. A protagonista do Rastrexando pola Historia de hoxe naceu en 1895, en concreto en Santa María de Guísamo, en Bergondo, na provincia da Coruña. Como sempre, teredes por aquí un mapiña para ubicar onde quedou o lugar. En concreto, imos falar de María Miramontes Martos. Non me adivinades por que levo unha cinta métrica alrededor do pescozo? Pois, efectivamente, a nosa protagonista era modista. Xa con 11 anos foi á cidade da Coruña para traballar nun obradoiro de costura. De feito, é na cidade herculina onde comeza a forxarse o seu pensamento nacionalista galego e republicano, formando parte, por exemplo, da Agrupación Republicana Feminina. En 1918, comeza a formar parte da sección feminina das Irmandades da Fala. De feito, chega a formar parte da Xunta Directiva, como Micaela Chama Ciñeiras, a que xa dedicamos un espazo nesta sección. Dise que foi nestes ambientes onde coñeceu o último alcalde da Segunda República de Santiago de Compostela, si, Áxer Casal, co que casou en 1920. Xuntos abren unha tenda de teas, pero como non daba, a María non lle quedou outra que, aparte de ter a tenda de teas, tamén ser modista. O seu traballo era moi coñecido, xa que vestía a burguesía da Coruña. Podemos considerarla unha mecenas da cultura galega, xa que, cos seus cartos e cos seu esforzo, fomentou diferentes iniciativas que fomentaban a cultura galega. Entre elas, por exemplo, foi aportar unha peseta para a Fundación das Irmandades da Fala. Tamén aportou cartos para a creación da editorial LAR, da que era dono o seu marido, Ángel Casal, e un compañeiro que se chamaba Leandro Carré, o que despois se coñecerá como editorial NOS cando Ángel Casal e Leandro Carré se separan. E ademais, é unha das impulsoras da Escola do Ensino Galego. Que é a Escola do Ensino Galego? Mais ben, que foi? Foi un lugar fundado en 1924 na Praza de María Pita, na Coruña, onde se promovía o estudo laico e bilingüe. Sí, cando me refiro bilingüe, refírome en galego e en castelán, porque, se non o sabemos, nese momento a educación era totalmente en castelán. Solamente chegou a funcionar a sección masculina, porque a sección femenina pues, non tuvo a demanda que se esperaba. En total, estivo funcionando durante 5 anos, momento no que María Miramontes e Áxer Casal se mudan a Santiago de Compostela. Xa en Santiago, María Miramontes tivo que facerse un hueco como modista e pouco a pouco comezou a ter sona en Compostela. En 1931, cando se proclama a Segunda República Española, nace o Partido Galeguista, do que María Miramontes formará parte. Ela, xunto a Genoveva Casal, que é a irmá de Ángel Casal, e outro grupo de mulleres intentan convencer a outras mulleres de que os galegos e as galegas precisamos unha forza política propia. Pero non só iso, María estaba totalmente convencida de que dentro do Partido Galeguista debía existir unha organización propia feminina. Tamén participa activamente na campaña de apoio ao Estatuto de Autonomía de 1936. De feito, na entrega ás Cortes do Estatuto, o 15 de xullo dese mesmo ano é a única muller que sale na fotografía. Non sei se vola poremos por aquí ou se non quedará un enlace para que poidades vela na caixiña de información. Como sabemos, o 18 de xullo, só 3 días despois, ten lugar o alzamento militar franquista. Nese momento, Ángel Casal toma posesión da Alcaldía de Santiago de Compostela. En resumidas contas, non nos vamos a adentrar nesta historia, porque estamos centrando nela. Ángel é apresado e fusilado. Tras o asesinato do seu marido, María Miramontes decide emigrar, como outra moita xente. Así que en novembro de 1936, viaxa ata Lisboa e colle un barco ata Bos Aires. Sábese que unha vez en Bos Aires, segue exercendo como modista e tamén se coñece que faleceu en setembro de 1964. Non quería rematar este vídeo sen deixar de ler estas famosas verbas que lle dedicou o deseñador Gonzalo Vázquez. O traballo dunha costureira como María Miramontes foi decisivo para a cultura galega. Co seu soldo alimentou economicamente iniciativas como as Irmandades da Fala e as editoriais LAR e NOS, aínda que sexa o seu marido, Ángel Casal, quen teña unha biblioteca co seu nome.
E ata aquí o vídeo adicado a unha das mecenas da cultura galega. Esperamos que aprendesedes moito e vémonos para a próxima. Chao!